Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a... Boa tarde, compañeiras e compañeras todas. Son Laura Bugallo. Imos ver este ano nas terceiras xornadas de formación de Semente Lugo. Eu vou plantexarvos a idea fundamental que o transfeminismo ten, que é a suma de todas as loitas. Esas loitas antes parciais, esas loitas que antes entendíamos que era cada unha a máis importante, e agora como de unha maneira podemos implicar, podemos recoller todas as enerxías, todas as nosas forzas e facer algo intelixente, que é loitar. Creemos que temos feito achegas ao feminismo en xeral, aos feminismos, de tal maneira que os manifestos reflicten tamén parte dese froito que o transfeminismo deu, de sumar o que antes era a loita trans, marica, bollo, puta, inmigrante, racializada non como raza, senón como marxinalidades. E aí estaremos en Lugo, ímonos ver, moita forza, como gosto falar sempre, lume todo o que nos oprime e coloniza.